O auto que emiteu a Audiencia Provincial o 7 de abril, donde se indicaba que non había lugar ao procesamento na causa na que eu estaba inmerso, non foi finalmente recurrido pola acusación. Polo tanto, podemos decir en estes momentos que este auto é firme e que a investigación está concluída e archivada. O meu desexo é deixar atrás esta etapa dun daño irreparable, pero quero intentar recuperar a normalidade da miña vida privada e da miña vida profesional, reiterando sempre, eso sí, o meu compromiso coa verdade e coa transparencia. Nun primeiro momento, o que vou a pedir é o meu reingreso como afiliado no Partido Popular, partido no que levaba afiliado ininterrumpidamente desde o ano 1995 hasta xuño do ano pasado, que foi cando pedín voluntariamente a miña baixa.